Comezan as obras do Centro de Pronto Terapia en Galicia. Rueda destaca que a comunidade é a primeira en inicialas, situándose na vanguarda do tratamento contra o cancro. Esta maña iniciaronse as tarefas de excavación e cimentación do novo edificio onde se situará o Centro de Pronto Terapia en Santiago. O presidente da Xunta en Funcións, Alfonso Rueda, destacou que Galicia é a primeira comunidade en iniciar as obras deste centro o que sitúa a Galicia na vanguarda do tratamento contra o cancro. Ser os primeiros en todo o país, en os primeiros de España, de varios, dos varios centros de eh, prototerapia que vai eh, a ver, de prototerapia, perdón, que vai a ver en Galicia, en diferentes comunidades autónomas para servir a súa vez outras tantas. Aquí vai ser o primeiro lugar onde empecen as obras, por lo tanto, agardo que efectivamente, como decido o sexamos a primeira comunidade autónoma que poida dar servicios galegos, os asturianos e os castelán eh, leoneses, despois de facer unha tramitación áxil, na que está implicada moita xente. Segundo apuntou Rueda, a previsión é que a mediados de 2026 xa se estea tratando a pacientes. As obras estruturais, as que se destinan daza 9,8 millóns de euros, estenderánse durante 15 meses e logo precisarase máis tempo para instalar e reaxustar os equipos de prontoterapia. Imos todo, todo diante que se pode ir nunha, eh, nun tema tan complexo como é a oncoloxía e a loita contra os cancos, pero avanzouse moitísimo e iso implica posta a disposición de recursos, por suposto, implica investigación, implica sobre todo a calidade dos médicos e dos investigadores que temos. Todo iso ten que vir acompañado do esforzo das administracións. É unha administración, como creo que a Xunta de Galicia, que se toma moi en serio a sanidade, sabe que a sanidade, en sanidade todo é importante, pero cando se produce un problema grave de verdade, aí hai que estar, sin ninguna dúbida, hai que estar cos millores tratamentos e hai que estar a tempo sempre. O futuro centro de pronto-terapia de Galicia, situado nas inmediacións do CHUS, vai se estruturar en dous niveis e disporá de tres zonas diferenciadas: un espazo preparado para albergar dous equipos de pronto-terapia, outra zona para o diagnóstico por imaxe e unha terceira área para consultas, salas de espera e espazos para a investigación.